Fútbol de veteranos de primeiro nivel en Ribadumia. Este vindeiro xoves a selección galega de veteranos enfróntase ao Lendas do Real Madrid nun encontro que se vai disputar ás 12 do mediodía aproveitando o festivo do Día do Pai. Teñolle moito cariño a este pobo, a este campo, sobre todo, traime moi bons recordos e estou super orgulloso e contento de poder formar parte desta selección galega contra unhas lendas do Real Madrid que para un xogador, aínda que temos os nosos anos de experiencia e xa non somos o que éramos, pois é importante, estamos super contentos. Galicia conta por primeira vez cunha selección de veteranos. A súa posta de longo será en Ribadumia, municipio referente pro deporte. Pienso que es algo histórico. La primera selección gallega de veteranos será la primera vez que participa dentro de toda la historia del fútbol gallego y participará aquí contra las leyendas del Real Madrid. Que sea un buen espectáculo, que todas las familias y sobre todo principalmente el Día del Padre se puedan dar presentes aquí en el campo da Senra y que disfruten de ver a leyendas del Real Madrid e tamén a leyendas galegas. Detrás deste encontro está Devalux coa colaboración do Club Deportivo Ribadumia. Pois eu creo que vai ser un día moi importante para a comarca do Salnés, non só para Ribadumia. Entonces eu penso que vai ser un partido moi entretenido. Creemos que tanto para o Clube Deportivo Ribadumia como para o propio Concello de Ribadumia é moi importante a nivel publicitario para expandir a imagen de Ribadumia e do deporte. O Amigable conta tamén co apoio do Concello de Ribadumia. Este tipo de eventos é moi importante, sobre todo porque o Concello de Ribadumia sempre apostou polo turismo deportivo e, polo tanto, isto nos permite precisamente promocionar o Concello de Ribadumia. É un evento que vai a chegar, vai a traspasar pois as fronteiras do que pode ser a comarca do Salnés ou do que pode ser a provincia de Pontevedra, que pode abarcar a todo Galicia. Por parte do Lendas do Real Madrid están confirmados nomes como Amavisca, Paco Bullo ou Contreras, polo combinado galego, Rubén González ou o propio Changui.